Novo, nas derradeiras décadas vimos asistindo ao aumento a diminución da superficie agraria no noso país. Pola contra, incrementouse rapidamente a superficie forestal centrada no cultivo de especies exóticas e de crecemento rápido. A día de hoxe, a superficie agraria é un recurso escaso, pero estratégico para o futuro do noso país e do noso rural. O incumprimento da Xunta de Galicia do Plan Forestal do ano 1992 é sistemático e así o contempla o informe do Consello de Contas emitido o 15 de xullo deste ano 2016. Dice literalmente, aínda que o primeiro obxectivo do Plan Forestal da Xunta de Galicia era a estruturación e capitalización dos espazos forestais, transcorrido máis de 20 anos dende a súa aprobación, os esforzos orzamentarios síguense centrando no programa de prevención e extinción de incendios. O Plan Forestal 1992-2032 plantexaba adicar a política de forestais en torno a un 3% do total dos orzamentos da Xunta de Galicia. Pero no primeiro quinquenio de execución do plan contemplase que o orzamento inicial foi un 1,55, case a metade, cifras que aínda se rebaixaban máis ao analizar a execución do mesmo, que baixaba a 1,44%. A Xunta de Galicia gastou entre o ano 2008 e o ano 2012 e nos anos posteriores uns 150 millóns de euros o ano en políticas forestais, dos que cerca de 100 millóns de euros, máis do 60%, van dedicados a actuacións contra os incendios fronte aos 50 millóns dedicados solo á ordenación forestal. Tamén cito o informe do Consello de Contas, a Sociedade de Fomento Forestal, a SOFOR, nos orzamentos da Xunta dos anos 2012 e dos anos 2013, contémplase a inscripción de 50 desas sociedades con 5.000 produtores beneficiarios. A realidade é que na actualidade tan só hai 5 en toda Galicia constituídas, cun total de 800 hectáreas e 300 propietarios. O Consello de Contas conclúe que a liña de axuda dedicadas pola Xunta para promover esas futuras vías de xestión son ineficaces. Dende Marea consideramos prioritario que na elaboración do plan estratégico que está agora mesmo a desenrolar a Xunta de Galicia xere ese cambio na política agroforestal que creo que todos os grupos que estamos aquí participando desexamos. Este cambio de modelo pasa pola ordenación dos cultivos agrarios e forestais, mobilización, produción das terras asignándolle a localizacións máis axeitadas, evitando o aumento da superficie ocupada por especies de medra rápida, eucaliptos, piñeiro radiata, etc., evitando así a perda de máis superficie agraria útil. É urxente, por parte da Consellería, a elaboración de plans de ordenación dos nosos montes que contemplen os aproveitamentos agrogandeiros compatibles coa existencia de matos e áreas boscosas multifuncionais. Ademais, deben contemplarse estas accións coa elaboración de plans de restauración e recuperación de zonas afectadas polos incendios forestais nestes últimos anos. Estánse facendo en algún caso, como ben explicaba antes o director xeral de Montes, o señor Couto, pero creemos que é insuficiente xa non só a actuación, senón o fin último. Eu recordo no ano 2011 a Xunta de Galicia, a Consellería de Medio Rural, estando de conselleiro o señor Juárez, regalou, donou a comunidade de Montes sembra de erva para que non houberan eses arrastres. Houbera un informe de conservación de natureza onde pedía que se retirara porque se estaban metendo especies foráneas en rede natura. Entón eu creo que desde a Consellería esas accións deben levar un rigor, como ben se falou antes aquí tamén sobre outros temas, para que sexan realmente eficaces. Faise necesaria a implicación de todas as consellerías do goberno galego na conservación e na protección do patrimonio natural, así como a coordinación coa Administración Central e a Administración Local, os concellos. O obxectivo prioritario nesta legislatura, como así tamén o dixo outro día a señora conselleira, debe ser converter o noso monte nun motor xerador de recursos e no berce do proceso productivo do rural centrados nos aproveitamentos silvícolas, a reforestación, o aproveitamento da madeira, gandería extensiva, pastoreo, etc., co fin de darlle unha volta cara aos sectores productivos á xeración de beneficios do monte.
Esta aposta pola dinamización do noso monte ten que ir acompañada polo incremento dos investimentos no sector forestal, recuperando o binomio prevención-extinción. Polo tal, presentamos a seguinte proposición non de lei, onde lle pedimos a que o Parlamento insta a Xunta a modificación do Consello Forestal coa revisión xa non só da súa composición actual, senón de que se teña en conta de que se teña en consideración os seus ditames, que moitas veces sabemos que aí está xente da administración, xente do goberno galego, están traballadores, están axentes forestais, algunha asociación ecologista, poucas, entón que o Consello Forestal teña, cando emite un ditame, que se teña en conta por a Xunta de Galicia. A que nesa redacción do plan estratégico que está a facer agora mesmo a Xunta de Galicia, no que temos que estar os partidos políticos e sociais, pero tamén que, por favor, desde a Xunta, que se inste as organizacións medioambientais, os grupos ecologistas, os sindicatos, a industria madeireira, a que participen nesa redacción dese plan. E, xa por último, a ordenación dos cultivos agrarios e forestais, mobilización produtiva das terras, asignándollles a localizacións máis axeitadas, evitando o aumento de superficie ocupada por especies de medra rápida, favorecendo así a perda de máis superficie agraria útil. Nada máis, gracias.